No ceo gris das pontes ergueuse un xigante feito de lume, traballo e suor constante. Non é só formigón nin fume que se vai, é a historia dun pobo que nunca esquecerá. Fixemos do barro carbón o pan dos nosos fillos, mentres al arriba o xigante miraba en silencio. 356 metros de orgullo e formigón, o faro que guiaba o obreiro na súa misión. Cando as máquinas ruxían facendo tremer o chan, cando o carbón saía da terra sen parar, ali estabas ti, firme sen caer, vendo pasar a vida sen nunca responder. E canto vento pasou por riba de ti, e cantas vidas quedaron guardadas aquí. Non toquedes a cheminea, que o teito de Galicia, non borredes as pegadas dunha vida de injustiza. É o monumento ao home, ao carbón e ao suor, a Torre dos Mineiros, o noso faro e honor. As pontes érguese, non vai caer. Din que xa non serve, que o fume acabou, que estorba na paisaxe, que o tempo a venceu, pero non entenden o que significa. É o noso carallo de Galicia, o que se ve desde lonxe, o que fai xustiza aos homes da mina que deixaron a vida baixo a sombra eterna dese xigante sen voz que guardou cada historia de todos nós. Chamadelle o carallo, chamadelle monumento, pero non lle rubedes nunca o seu alento. Se cae esa torre, cae a nosa memoria, e quen contará mañá toda a nosa historia. Non toquedes a cheminea, que o teito da Galiza, non borredes as pegadas dunha vida de injustiza. É un monumento ao home, ao carbón e ao suor, a Torre dos Mineiros, o noso faro e honor. Que se escoite nos despachos e tamén no altar, que o xigante das pontes ninguén o vai derrubar. E no vento de Galiza sempre quedará o eco dun pobo que non vai esquecer xamais. Moi boa noite, que tal? Benvidos e benvidas a un novo espazo da televisión local hoxe para conversar con tres protagonistas que representan a un colectivo constituído xa como asociación, a Plataforma na Defensa do Patrimonio das Pontes, además con novo presidente, o que aproveitaremos para presentar. Connosco está precisamente Juan Bellas, e con ele están tanto Chucho como Miño, que xa estaban un pouco no proxecto anterior. Moi boa noite a todos. Boa noite. Pois o primeiro de todo, darche a benvida, contarche, Juan, como aterras neste obxectivo, nesta plataforma xa constituída como asociación, é unha nova vida de algo que era moi novo e, sin embargo, xa vai vivir unha nova segunda vida. Pois sí, realmente é unha evolución, ¿no? Previamente a plataforma fundada en 2024, pois de aí parte todo o que é esta asociación. A maioría dos integrantes da plataforma aínda seguimos na asociación, e, bueno, pois este paso de formalización ven agora para o expediente Vic, digamos, para facer que se consiga dun xeito máis serio, porque, por exemplo, cando se solicitou o expediente Vic, foi Miño, a título persoal, o que solicitou, porque non había ningunha entidade como plataforma, non había un CIF, non había nada. Ora, como asociación, pois podemos ter a efectos legais máis recursos.
Digamos, Juan, que podemos ter a experiencia do traballo previamente feito e que agora tenemos outra regularidade, outra seriedade a través dunha asociación que tamén ofrece a posibilidade de abrirse un pouco máis, non? Sí, a asociación, igual que a plataforma, está aberta a quen queira entrar, estamos abertos a novas incorporacións, canta máis forza mellor. Bueno, inicialmente, ahora mismo, creo que somos unhas 10, 15 persoas, bueno, ainda non fixemos ningún formulario para inscribir, pero, bueno, dentro de pouco podemos facer e incorporar canta máis xente mellor. Por alusións, Miño, é unha evolución natural, unha evolución necesaria, unha evolución forzada ou unha evolución froito dos acontecementos? Eu creo que é un pouco de todo, non? Porque xa pensamos no seu momento en facer a asociación, precisamente o que decía Juan, cando fixemos a primeira solicitude de Vic da Chimenea, aí foi eu que tuvo que firmar, digamos, a solicitude a nivel persoal, e entonces, naquele momento incluso ni siquiera sabíamos que efectos xurídicos podía ter esa asignatura que facía eu a nivel personal, e xa naquele momento pensamos en unha primeira reflexión sobre o de facer a asociación, non? Pero claro, é un pouco, eu creo que foi naquele momento algo que tiña que ver máis coa enerxía que tiñamos, non? Que estaba moi enfocada ao tema da solicitude de Vic e de facer a incidencia nese sentido, e había pouca enerxía para constituir a asociación, eu creo. E agora xa foi unha cuestión, eu tamén creo, propia dos acontecementos, e para darlle xa esa seguridade xurídica e aparte tamén para ter unha serie de referencias, non? Nos estatutos formais, digamos, pois sobre como que significaba ser socio da plataforma, non? Os obxectivos xa están un pouco máis definidos, as actividades que nos levan a facer os obxectivos, non? Había unha serie de cousas que había que poñer sobre papel e firmalas, digamos. Entón, eu creo que iso foi un pouco as razóns. Foi así un pouco algo de todo o que tú acabas de decir, non? Dicían, Chucho, que era de sobre 15 persoas, agora estamos falando de que é unha asamblea constituinte, é dicir, a xente que pon a asignatura e que arranca con isto. Evidentemente, antes estaba indo máis xente, pero o que se trata é de darlle forma a isto, de que saibamos quen está. Pode estar quen queira, igual máis, igual menos que antes, pero agora, polo menos, non habrá que andar xogando convocatorias e a ver quen aparece. Sabedes quen está. Sí, por suposto. Isto vai, digamos, a formalizarse máis e o dito, que quen queira estar, poderá estar, vamos, sin ningún problema. Nada máis, vaise facer un formulario para que non haixa dúdas de inscripción e nada máis. Rechealo e nada. Os obxectivos, Juan, son os mesmos, supoño. O único que cambia é a forma de denominalos. O primeiro, evidentemente, pois conseguir acadar o BIC, ese expediente que está, digamos, nesa fase final. Bueno, pois tamén que nos gustaría, a través da asociación, pois poder acadar tamén esa reunión co Director Xeral de Patrimonio que levamos loitando pois máis dun ano. E claro, sí que coa anterior directora sí que tuvemos dúas reunións con ela, fructíferas, e nos gustaría, pois, con este novo director, pois, continuar pois, esa boa relación que tiñamos coa dirección e esa fluidez de comunicación tamén. De calquera xeito, xa dicírvolo os tres, que non creo que isto xa o interrogatorio pregunta-resposta a unha persoa, xa que está esos tres, estamos abertos a que en momento puntualicedes, apuntedes o que irades. Si é certo que, primeiro que nada, haberá que decir iso que vos falta, o mellor, chegar, é dicir, a xe está sabendo o que hai, está sabendo o que queredes, pero falta chegar ás portas nas que chamades. Aí me dá a impresión de que sí, queredes cousas, pero o que te dicías, vos costa a veces chegar a que vos atendan, a que se trasladen algo, a poder dicir, mira, son eu, veño pedir isto, que facemos, aténdesvos como demandas, como escritos, como cousas que presentades, pero digamos que tangiblemente nos falta algo, non? A ver, para min isto foi a primeira experiencia, digamos, activa política que tive na miña vida, digamos, no sentido de ainda que a xente pensa que para facer política tens que meterte nos partidos, non? Desde as asociacións ou das plataformas tamén se poden facer moitas cousas. E eu, digamos que aprendín moito sobre cales son esos, o sea, como se funcionan os procesos, cal é a interacción coas outras partes. E, por exemplo, algo que teño claro é que as cousas
hai que metelas por rexistro, por exemplo, non? Para que consten, que a veces parece que te fías un pouco das palabras que se che din, digamos, de palabra, pero eso, pois, aínda que para unhas persoas, pois, sí que tiña ese significado, importe, pois hai para outras que non importa, non? Entonces, eso é algo que vas aprendendo e que tens que atar en corto moitas veces todos esos acordos aos que se chegan e que moitas veces non se levan á práctica. Nosotros, por exemplo, no tema do Parque de Carbós, estamos esperando que se fixese un estudio sobre os usos e agora queríamos solicitar tamén que se fixese un estudio de impacto socioeconómico dos efectos que sería pois deixar os elementos que estamos solicitando, non? Porque a xente está dicindo que o dos costes de mantemento é algo que nosotros tampouco creo que consigamos transmitir, porque tamén desde as outras partes están dicindo cousas que son incorrectas, non? E non conseguimos, porque claro, nosotros tampouco temos a mesma enerxía que poden ter persoas que están profesionalmente dedicadas a iso, non? Ao final nosotros somos persoas voluntarias que temos o noso tempo e iso é difícil de transmitir porque tens que chegar a moitos sitios. De feito, ao principio queríamos reunir con todas as asociacións de veciños, pero claro, eso implica un traballo que é moi difícil, non? Entonces sí, é complicado chegar a acordos e despois facer seguimento desos acordos e leválos á práctica, non? É un pouco a relación que tens ti, o sea, o que estás dicindo ti. Non sei se Sí, a ver, me estou explicando ben. Sí, home, sabes que pasa? Que eu penso que o mellor, eu decía que tedes que chegar ás administracións, convencelas, pero primeiro hai que chegar á poboación, supoño, non? É dicir, tedes que convencer a poboación primeiro de que o obxectivo que perseguides non é para vos, senón para a poboación, para que esa poboación o demande. Non sei se ides un pouco por aí, se ese é o camiño. Bueno, inicialmente, cando fixemos a primeira recolla de firmas, creo que se alcanzou a moito a poboación, moito. Encima con convencimento, porque os argumentos que estaban encima da mesa eran sólidos. Cando, bueno, pois, había unha campaña tamén de desinformación por outros bandos que dicían que os costes de mantemento tiñan que recaer pois, nas entidades públicas, era totalmente mentira, non? Hai unha lei de patrimonio que o que di é que ese mantemento recae na propiedade, que neste caso, pois, a Endesa. Tamén outros argumentos que poñían, por exemplo, que non se podía desenvolver ninguna actividade industrial nese chan unha vez que se declare a BIC, totalmente falso e totalmente compatible. Pois ese tipo de argumentos creo que chegaron e convenceron. Supoño que ainda siguen persistindo na mente da poboación, non? Porque as leis non cambiaron desde aquela. As leis non cambiaron, pero sí, dime. Sí, sen problema. Sí, eu quero insistir un pouco máis no que di Juan. Creo que hai... A verdade é que creo que non chegamos digamos, a poboación a hora de deixar claro que é o patrimonio industrial a convencer, non, de que eso era unha boa cousa, continuamente por unha parte, non, por suposto, da poboación, sigue insistindo en cousas que creemos que deixamos claras. Outra vez co asunto dos costes, que quen mantén eso despois, por exemplo, a chimenea, o Parque de Carbós ou outras cousas. Bueno, como di Juan, eso é así. Logo, non se valora o que é o patrimonio, e o patrimonio non pode valorarse, digamos, á vista de algo. O sea, quero decir, primeiro, pode haber algo emocional para moita xente, porque algúns elementos, a chimenea, o parque, non sei, sobre todo a chimenea, pero, ademais, particularmente, no caso da chimenea, é que, por exemplo, non se sabe que esa chimenea é un récord Guinness, ou sábese medianamente, pero ademais é un récord Guinness que o vai a ser sempre, é dicir, hai un récord Guinness imbatible. Por qué? Porque xa non se van a facer chimeneas. A técnica de cos gases de combustión dispersalos era a técnica que había hai moitos anos, porque resulta que non había técnicas de eliminación de contaminantes antes de emitilos, é dicir, de óxidos de azufre ou de nitrógeno, o que se emitíase e dispersábase. Iso agora non se pode facer, está prohibido. E entonces fíxose esta chimenea con unhas
técnicas increíbles, é absolutamente singular, non ten sobranceira, como digo que eu non sabía que se decía así singular, sobranceira, pero que o que ten de particular, como digo, é que é un fuste que ten 4 conductos dentro para conservar a velocidade dos gases e tal, e é algo, xa digo, único, ademais con unhas posibilidades de utilización tremendas, porque eu estuve polo mundo adiante, vendo miradores por aquí e por alá, enchíanse de xente. Como agora, ainda se siguen enchendo. A chimenea, se se pon un mirador a determinadas alturas que se poden escoller, vai ser o mirador máis alto de Europa. E probablemente, hasta se é no 350, un dos máis altos do mundo, deixando aparte eses que fan no Golfo Pérsico e por aí. Eso é unha cousa, hai outras cousas. O Parque de Carbós é unha estructura única. A propia central tamén, había que escoller con cuidado todo eso. E iso estou falando que o que máis me toca a min, o que máis me gusta é a parte técnica, porque a vivín toda a vida. E creo que deixar claro eso, pois é tal, é dicir, non hai costes de mantenimiento que deba de soportar o Concello, e por outro lado pode haber, digamos, beneficios do estilo de que se pode utilizar. A parte baixa da chimenea poderíase facer un museo de enerxía, a distintas alturas varios miradores, porque se poden facer polo lado de fora, cantidad de cousas que aínda non están completas, pero que xa se nos ocurren, non? Iluminala, hai unha que ao mellor podedera poñer despois, unha fotografía dunha central en Alemania na que está iluminada de noite, é increíble. Todo o Valle do Ruhr e moitísimas centrales foron, digamos, modificadas para utilizalas, non as centrales, os seus espacios, non? E aquí en España, hasta ahora, solamente unha, a central de Besós, as súas chimeneas, e van facer unha cousa espectacular aí. Coño, e, bueno, en Ponferrada tamén, a Cidade de Enerxía. Coño, isto non facelo neste pueblo, cando ten algún dos elementos máis importantes, a chimenea por un lado, encima rodeada dun lago que lle dá unhas vistas impresionantes, eu non sei como non se pode valorar isto, máis do que se está valorando. E pode explicarse por que isto ten valor patrimonial, pero ademais iso defíneno os expertos. En general, pois, un ve un monumento cerca de Santiago ou unha casa e pode dicir, esta casa é outra casa como outra calquera. Non, mire usted, esta está afectada por patrimonio e non se pode modificar. E é así, e isto é algo que hai que conservarlo de cara ao futuro, porque é algo do que podemos presumir no futuro. E hai cousas emocionales. O outro día saleu non sei de quen alguén que compuxo unha muiñeira que fala da chimenea. En épocas pasadas os nenos dibuixaban a chimenea nas escolas. Pois aí hai algo que hai que deixalo para o futuro. E ademais hai usos posibles serios. Senón, que se vayan mirar todos os miradores que hai polo mundo adiante. Da igual o de Empire State que a Torre de Toronto, que a Torre de Seattle e tal. Están cheas de xente sempre. Toca de facer de abogado de año, pero si tamén vos dá a opción de defendervos. Cando falamos dese mantemento, logo está a xestión do mantemento. Sabes perfectamente que máis e que menos, pois, si pode evitalo, evita, non hai controis para ver ese mantemento, estamos cheos de ver casos de patrimonio abandonado. Non sei se o mellor co algo tan relativamente inmediato como industrial pasará como co patrimonio natural e co patrimonio, sobre todo, arquitectónico. Aí sabedes que hai casos de abandono que a xente tamén pode temer. Ese despois non se fai ese mantemento. Aí, entrando un pouco tamén ou enlazando coa parte de que non supemos transmitir á poboación certas cousas, non?
Cando se fixo a recollida de firmas, o certo é que houve como prácticamente un mes de moita intensidade na rúa, non? Entonces, cando a xente veña a firmar, ti tiñas a oportunidade pois, de interactuar con esa xente. Entonces, aí sí que houve pois, un certo tempo no que se conseguiu, eu creo, chegar, non? Despois, eso deixouse de facer, pero por nós, pola outra parte non, non? O sea, pola parte da xente que non quere conservar. E entrando no tema do mantemento, por exemplo, xa decía Juan, non? Que o mantemento lle corresponde á propiedade polo artículo 32 da Lei de Patrimonio, pero hai quen di que, por exemplo, nos altos fornos de Bilbao, que hai jurisprudencia sobre o cal, cando se declarou BIC por parte da administración, tuveron que facerse cargo de parte do mantemento as entidades públicas porque foi eso, porque pasou eso ali. É unha cousa totalmente diferente, porque ali os altos fornos son estruturas metálicas que implicaba que ao principio houvese que facer unha inversión moi grande para restaurar os fornos, non? E iso, claro, a empresa puido xustificar porque eran empresas relativamente pequenas respecto ao que é Endesa, non? Endesa en el. Entón, tuveron que poder xustificar que se tiñan que facer frente a esa inversión inicial e despois os costes de mantemento dos fornos, pois a Endesa podía entrar á quebra. Claro, Eso a Endesa non lle vai pasar aquí, porque a chimenea está en perfecto estado de mantemento, digamos. Hai un informe que é o informe SICA, que nosotros utilizamos e metimos no expediente, que é un informe, digamos, que fala do estado real de mantemento, o sea, de conservación da chimenea, que é moi bon. Entón, aí non se vai a ter que facer unha gran inversión inicial para restaurar nada. É unha estrutura que non é metálica ou non é unha componente de estruturas metálicas como son os altos fornos. É unha estrutura de formigón, falase dunhos costes de mantemento elevados, pero no expediente non consta ningunha acreditación que dé facturas reales sobre esos costes de mantemento. Entón, estas diferencias son complexas de explicar, pero eu creo que non son complexas de entender se tú lles explicas á xente. Que pasa? Que o que decía un pouco, que nosotros non temos esos espacios para chegar a esa poboación, nin os recursos para explicar isto, salvo este que tamén, bueno, por isto podemos dar as gracias por este espacio, non? Por poder explicar este tipo de cousas. E logo, respecto ao tema de que vai haber que facer un mantemento ou unha xestión do mantemento, digamos, claro, pero iso é unha cousa que non xustifica que ti non conserves o patrimonio, é dicir, porque nas Illas Cíes gástase ao mellor 3 millóns de euros de costes de mantemento, non? Dese parque natural. Pero se non se chegaran a gastar, ou se o parque estuvese como deteriorado, eso é culpa da administración, é dicir, é a administración a que ten que facer seguimento dese mantemento e neste caso tería que facer seguimento de que a propiedade faiga ese mantemento polo menos a nivel do que é a estrutura, non? De que este ben conservada. Claro, eso, entonces, como non se vai facer eso, xa non declaramos o patrimonio, destruímolo. Eu creo que eso non é unha xustificación, non? Entonces, eu teño claro que primeiro hai que conservar, conseguir o expediente BIC e logo xa se verá o que se fai. A lei ampara a administración para non ter que facerse cargo desos costes de mantemento. Claro, aquí, podría pasar que, non sei, como non quero decir cousas ou especular, non? Pero a lei é a lei, é o que di. Entón, despois poden pasar moitas cousas, pero o que di a lei é eso. Entón, eso hai que cumplirlo. Eu teño tamén, non sei se unha pregunta ou unha reflexión, en definitiva, quero que os tres me opinedes ou me digades a vosa impresión sobre isto. Eu, como cidadán, pois, podo considerar máis ou menos xusta a vosa postura ou a contraria, iso evidentemente entra no terreo privado, pero evidentemente as dúas son lícitas. Exactamente igual que vos queredes que se entenda que queredes conservalo, vos entendedes a quen non quere conservalo? Eu creo... Entendedes que alguén defenda esa postura? Sí, Polo menos, evidentemente sí, claro. Entendemos que... Pero entendedes as argumentacións para non querer conservalo?
As argumentacións para un coro... Non, iso realmente... As argumentacións, eu creo que falta un pouco de explicación de por que se deben de conservar algunha cousa en particular. A xente prácticamente non sabe que a chimenea é un récord Guinness. Eso para un pueblo, eu recórdome unha vez viaxando por Estados Unidos, que a entrada dunha población bastante grande, decía, ponía o nombre da población e decía lugar donde existe el récord Guinness de non sei de que, pero o que fosen algo que único, o máis grande do mundo, non sei que tal, xa é algo importante, non? Pero, bueno, ademais, encima, pues, algunhas cousas teñen unha clara utilidade. Sí. Vale. Eu topeime con argumentos, bueno, pois, digamos, para favorecer a destrucción da chimenea. Por exemplo, que un val moi bonito e a chimenea estorba ali no medio, non? Como, bueno, que hai que quitar todo porque... Algo subxetivo, evidentemente. Porque é moi feo. Sí. E tamén está, pois, outro argumento que quizás é o máis repetido, que hai xente que lle gustaría ver como se cae todo eso, non? Que a ver como se cae, claro, eu quero ver eso. Claro, eso é un argumento moi sinxelo e non ten profundidade porque, claro, si ti queres ver como se destruen as cousas, é como ver a xente que lle gusta ver como arden os bosques, non? Pois creo que non ten sentido, non? E aparte, xa entrando nun tema casi sentimental, non? Por exemplo, eu teño amigos que teñen tatuada a chimenea, hasta ese punto, non? De ese nivel de identidade. E xa nun título persoal, por exemplo, eu, que para min, pois, ter esta central, en xeral este complexo minoeléctrico, a mí serve de inspiración, pois, para poder chegar a estudar unha enxeñería, non? Dicir, que entender como funciona todo eso. Pois creo que tamén serviu de inspiración a moita xente para poder chegar a estudar e a centrar a súa carreira profesional. Eu hai que entender a todo o mundo sempre. Claro, que non digo compartadas, digo se entendedes, que non compartídes evidente, non estarías nas tablas. Entender, eu creo que se pode entender calquer tipo de todo, non? O que é o comportamento humano podes entender. Eu o que non entendo non. E podo, digamos, entender que unha persona non queira que se conserve a chimenea ou ese patrimonio, pero claro, aí hai que facer como, digamos, unha diferenciación do tipo de argumentos e das ferramentas, non de defensa, porque, por exemplo, eu podo entender que unha persona, pois, digamos, aí, cando se fala, por exemplo, do tema das expropiacións, non? Que unha persona, pois, lle cause moita dor que aí houvese antes lugares e que os apartaron aí dos seus fogares nos que vivían antes, e entendo que agora, pois, que poidan ter ese sentimento para querer que eso se destruya. Claro, pero eso non pode... Hai un concepto que se chama o patrimonio dificultoso, non? E entonces eso non pode justificar para que se destruya, porque hai outra parte que tamén pode ter o sentimento justamente contrario. Aí o que ten que haber é un proceso participativo de debate que non houbo desde o principio. E a parte vulnerable, digamos, nese proceso foi a xente que quixo conservar, porque xa houbo desde 2022 que se declarou por o primeiro expediente de declaración de Vic da Chimenea. Eso foi, digamos, unha salvagarda para a xente que queremos que se conserve só a chimenea, pero digamos que os outros elementos non houbo un proceso de debate no que nosotros puidésemos defender as nosas posturas. Nosotros sempre vamos a contrarreloxo e coa destrucción por diante, é dicir, non houbo esa oportunidade, porque moitas veces da xente que quere a destrucción se di que ten que haber un debate, pero evidente, pois vamos a ter un debate, pero que non pode haber un debate se están destruindo xa as cousas, ou se concedeu unha licencia sin contar con ese proceso participativo. Entón, eu creo que aí hai que ser xustos sobre cal é a parte que foi vulnerable nese proceso, e eu creo que a parte vulnerable a hora desa defensa foi a parte que era a conservación. Hai cousas que eu, por exemplo, tampouco entendo, que eu entendo, non? Porque ti cando queres que se destruya unha cousa,
vas sempre con todos os argumentos por diante e incluso moitas veces mentindo e utilizando ferramentas que para min non son legítimas, non? Por exemplo, a creación de perfiles falsos no Facebook, que eso está pasando, e está pasando xa chegados a un punto no que hai insultos incluso, non? E hai amenazas, entonces eso é unha cousa que da nosa parte creo que non está sucedendo, da parte que quere a conservación. En ese sentido, por exemplo, hai outros tipos de argumentos que din que a chimenea, por exemplo, non ten valor, digamos, arquitectónico, nin ten valor científico, e claro, eu ao principio só vía a chimenea, por exemplo, para min a chimenea era un elemento aí que estaba na paisaxe e eu tiña cariño e quería que se conservase. Pero despois de estar na plataforma, de escoitar a xente como Chucho ou como Juan, que é unha persona nova e que tamén ten esa sensibilidade, non? E te das conta de que, por exemplo, lees a memoria de construcción da chimenea e que eso houve unha discusión entre órganos científicos de Estados Unidos para a creación dos tubos interiores, non? Ou de que, eso, que decía Chucho, que está no récord Guinness do mundo de volumen, empezas a entender este tipo de cousas e o que sí que non entendes é que da outra parte se diga que eso non é así, porque cando ves os papeles, eso está aí, tamén que se diga que nosotros non temos apoios que saben de patrimonio, eso dixeron a min ainda fai pouco, que non temos apoios de institucións que saben do que falan. E claro, cando che din eso, ti non sabes se se refiren a institución que leva monumentos e sitios da UNESCO, que é o ICOMOS, que nos deu un apoio explícito ao seu presidente, non sabes se se refiren ao TICHI, que é a organización experta en patrimonio industrial a nivel internacional, non sabemos se se refiren ao Museo Catalán de Ciencia e Industria, non sabemos se se refiren á Sociedade pola Defensa do Patrimonio Geológico e Minero, no que están integrados moitas persoas técnicas. Claro, cando che din eso tamén dixe que estás mentindo conscientemente, non? E iso molesta porque te das conta de que non é un debate que sexa legítimo, nin que sexa xusto, porque encima se está dando nas redes sociales cando eu creo que deberían ser as institucións as que o facilitasen, non? E iso non sucedeu. E logo moitas outras cousas, por exemplo, cando se fala do tema das víctimas, non? Eu escoitei unha persoa que xustificaba que había que tirar a chimenea porque aí morrera moita xente, pero claro, despois conoces a unha persona como Juan, que o seu tío foi o primeiro morto da central, está na plataforma, ou eu ahora mesmo teño a sorte de ter unha gran amistad con Miguel Bolaños, que foi o que lle dedicamos o mural que está ali na rotonda de entrada das Pontes, e que se xogou a vida, porque daquela te podían matar por facer ese tipo de cousas, xogou a vida subindo a chimenea para reivindicar ese tipo de dereitos, e che di que hai que conservala, porque senón para que a construíron. E claro, a outra parte, o sea, hai persoas que din que hai que tirala porque morreu xente. Falaches con esas persoas que son familiares de víctimas, que viviron eso, falaches, non, nosotros sí que falamos con moita xente desas. Entón, claro, aí eu creo que nese sentido nosotros sí que entendemos e intentamos integrar desde o principio todas esas posturas. Entonces, bueno, e tamén, por exemplo, cando se di que tuvo un gran impacto no cambio climático, vale, pero ahora non está botando fume. É dicir, é como en Auschwitz hai un museo no que se conservan aínda as cabelleras da xente que asesinaron ali, e claro, é unha cousa que é moi dolorosa, pero sigue ali, eso, non é patrimonio da humanidade. Chernóbil tamén fixo unha solicitude para que sexa patrimonio da humanidade. A ver, son tamén o patrimonio da humanidade, tamén pode significar pois os horrores, non? Moitas veces que fai o ser humano. E nese sentido, eu creo que hai moitos conceptos e moitos frentes que integran o patrimonio e que hai que ter en conta, o sea, hai que entendelos todos e intentar integrarlos todos, pero eu creo que neste caso que se foron salvando todos os argumentos pouco a pouco. Ora falta o tema dos usos, o tema do impacto económico, pero claro, eso hai que facelo, eso que queremos nós, que se faga. Entón, se hai que facer un estudio por eso, pois que se faga ese estudio, que xo levamos reivindicando bastante tempo. Falaba miño de ir contra reloxo, o que é evidente que está desde ante unha política de feitos consumados moitas veces, e o
Parque de Carbós, por exemplo, foi unha prova diso. A veces chegades con política de efectos consumados, xa? Sí. Non sei se considera a súa batalla perdida, ese Parque de Carbós. O Parque de Carbós realmente tampouco éramos conscientes da inmediatez que tiña Endesa para a súa destrucción, porque tampouco se seguiu o plan que había no proxecto de demolición. Cando vimos que se estaba empezando a destruir, pois aí foi cando realmente sacamos toda a maquinaria a funcionar, pero sí que é certo que co Parque de Carbós que quizáis non puidemos facer todo o que queríamos en términos de defensa, pero tampouco temos máis medios, nós. Quizáis, dende as primeiras reunións que tivemos co Concello, puxemos encima da mesa que nós queríamos tamén que se fixera, pois, como dice Miño, un plan de usos do Parque de Carbós. Plantexouse, nunca se fixo. Pois sí que é unha pena, porque ahora mesmo queda exactamente a mitad. Tamén temos un compromiso por parte do alcalde de aumentar esa protección, porque, bueno, cando se fixo a solicitud de Vic, que fixemos a contrarreloxo, de feito, que fixo aquí Miño, pois a Xunta de Galicia decidiu parar ese desmantelamento, un decreto pois, para paralizar o desmantelamento. Fai 2 semanas, cando nos reunimos con Valentín, el dixo que tamén quería pois, facer unha alegación e aumentar ese período, non? Para que se pudesen avaliar máis conceptos, non? O tempo corre, os acontecementos vanse desenvolvendo, en menos de 3 meses, por exemplo, poderíamos perder as torres de refrigeración, se sigue o curso natural, esa é a previsión. Eso, a ver, o que estaba dicindo Juan do cronograma do proxecto é que o proxecto que temos é o que se fixo para comezar o desmantelamento en 2020 no que son os traballos previos, se non recordo mal. Entón, nós aí o que fixemos foi un cálculo, máis ou menos, de como se levaría a cabo o desmantelamento, pero se comezase o ano pasado como comezou. Entón, claro, nosotros realmente non temos non temos claro cal vai a ser ese cronograma, digamos, temos un pouco a intuición. Eu creo que as torres podrían comezar a derribarse en xuño, probablemente. O que pasa é que falta un plan de voladuras, por exemplo, que nosotros xa temos solicitado por transparencia e todavía non está feito, non se fixo, non? Eu solicitei o plan de voladuras das Torres de Compostilla para ter unha referencia sobre como se debe levar a cabo e claro, aí hai unha falta de transparencia moi grande, non? Porque tamén me fai gracia da outra parte que se diga que fai falta un debate, que fai falta información, que vale, pois entón vamos a ter ese debate, pero que mentre estás destruindo. Por eso nosotros non temos claro cando vai a destruirse, non? Si nosotros agora que temos solicitada a declaración de Vic ou a incoación de Vic da unidade funcional, que sería unha torre, unha turbina, unha caldeira, pois conseguimos facer certa presión para que eso se leve a cabo, ou polo menos se estudie, pois si pasou como Parque de Carbós, que ao día seguinte ou prácticamente a semana despois de que veu aquí Alfonso Muñoz de Hispania Nostra, que é unha catedrático da Politécnica de Madrid, a decir que o patrimonio industrial das Pontes é impresionante, que hai que conservar, pero claro, despois hai xente que di que nosotros non temos apoios de xente que sabe do que fala, non? Cando ven xente aquí ás Pontes a falar deso e a decir eso, pois esa semana empezaron a destruir o Parque de Carbós. Entón, igual, se mañá a Xunta nos di que vai facer un estudio de conservación da unidade funcional, o mellor o día seguinte destruyen as torres, non? Eso non o sabemos, eso é un problema, porque é unha falta de transparencia, claro. O que sí que está claro é que, desde logo, temos o apoio, o sea, dos especialistas reales en patrimonio industrial, digamos que, utilizando un verbo e tal, flipan co patrimonio industrial que hai aquí, que as particularidades, que a grandiosidade, con non sei que tal. O da Chimenea xa é exclusivo. Pero, ademais, encima, pois xa casi hai máis que o patrimonio industrial entendido pola área da central, eso está rodeado de... hai máis patrimonio industrial.
Hai o da mina, as máquinas da mina que hai, bueno, esta se parece que vai para diante digamos, o cuidado xa empezou da recuperación de unha excavadora, pero non hai unha apiladora que debera de haber habido, outras máquinas que había por aí sueltas, e a propia grandiosidade do lago, que é eso, que ademais podía ser unha vista, e é, que eu podo dicilo, porque estuve ali cando xa o lago estaba cheo, desde a chimenea, non? O sea, desde a chimenea é un espectáculo moi bonito. Xoal, seguro con outra desavantaxe. Ao fin e ao cabo aquí, vale, coñecemos o que é o patrimonio industrial, estamos nunha vila coas particularidades concretas, pero por aí adiante non hai tradición de defender patrimonio industrial. Vos poñedes casos, sí, é certo, pero sabedes que son anecdotios para o común da poboación. Calquera recoñece que se poda defender un bosco, unha ponte, pero aí sodes case pioneiros, ou non? Penso que sí, no patrimonio industrial, claro, pero non pioneiros de todo. Non, evidentemente, pero antes sí, decía, para a maioría da poboación, cando recibimos a vosa mensaxe, pois nos soa algo, non? Claro, pero eso é general en España, non? É dicir, solamente hai unha central, ademais, que a poboación defendeu por encima de todo, que é a de Besosca, con 3 chimeneas así, que está xa, bueno, digamos, hasta hai marcas, unha marca moi importante de roupa e tal, que ten o logo das 3 chimeneas que se instalou ali e tal, e apoiou eso. E iso que era unha central que estaba ao pé do mar, que tapaba a vista do mar para moita xente en San Adrià de Besós, e a poboación masivamente votou porque se quedase. E agora van montar un complexo audiovisual tremendo, pero quizás seña o único referente serio en España, non? Bueno, hai os Altos Hornos que decías ti e tal. O segundo é isto, pero claro, sí, son peor. A Pontenova, máis ou menos mantidas, aqueles fornos da Pontenova, pero bueno, tenemos aí ao lado, por exemplo, a fábrica de lápices que está como está, en Ferrol. Sí, efectivamente. Temos as fábricas de Salazón por todo o sur que quedaron como quedaron. Claro. Es decir, aquí nos falta moitísimo, Moito. Sí, sin embargo, vas a Alemania, na cuenca do Ruhr, e tal, se cerraron un montón de centrales e minas, e hai cousas que non hai máis que entrar en internet e poñer, digamos, reutilización de centrales térmicas ou tal. E un caso moi notable é a famosa central de Battersea, en Londres, que estaba no Támesis e tal, que hasta foi, digamos, aparece na portada dun disco de Pink Floyd. E esa iban a derribar. Librouse porque fixeron unhas probas de desulfuración dos primeiros intentos de eliminar os contaminantes en vez de emitilos e dispersalos, non? E agora, eso está a Tate Gallery, unha galería de arte tremenda ali, o sea, do mellor do mundo. E incluso venderon para subvencionar algúns apartamentos así en millóns de libras ou de euros. É dicir, pois sí, é verdad que somos un pouco pioneiros, non completamente, xa digo, falo do de Besós e do de Ponferrada. Pero que a xente aprecia. Pero sí, pero é que ademais isto é incluso con máis razón, é dicir, o da chimenea é algo absolutamente singular por todas estas cousas que digo, por as posibilidades que ten digamos, de explotación, subir en ascensor, que chimenea se pode... Hai xente que che vai a dicir, no, pero non é a máis alta de Europa, por 6 metros. Pero a outra é unha central en Eslovenia, que é un fuste único, que non podes ni subir, ni poñer ascensor, non é o ancha que esta, aquí podes facer plataformas a distintas alturas, podes facer cantidad de cousas que agora non vou mencionar, porque non sei exactamente se son todavía viables. Pero que mencionei antes, sí. Ben, eu sabedes que había tempo que os quería ter aquí para contar de isto, non se deu ocasión antes, e agora que se deu, non quero que saemos daqui, Juan, sen que digades a xente que o que está despedindo exactamente, que reclama a plataforma, que lle pedides á ciudadanía? Pois pedimos que realmente que a xente entenda que é o que temos nós aquí, que entenda o valor que hai nas pontes. Simplemente que escoite os dous argumentos, que se quede pois co que máis lle convence, que non
que pense que haxa que teña ese debate interno, no? Porque sí que creo que non é bon quedarse coa primeira idea que ten que, bueno, que hai que ter argumentos, que é o primeiro. Os feitos son por exemplo, o que falaba, ves unha cousa a cabeza, o que falaba Chucho da chimenea máis alta de Europa. Hai un vídeo, bueno, pois creo que é bastante famoso, de Ocos, cando se colou aquí na central, que de feito é o vídeo, probablemente o vídeo con máis visualizacións das Pontes, incluso atrevería a decir que da Coruña, incluso, no? da provincia da Coruña. Sendo unha ilegalidade, que é unha ilegalidade, pois, cando entra dentro e grava todas esas paisaxes industriais, a sala de turbinas, a caldeira, cando sube ata arriba con esas luces, pois, e cando se fai ali de día arriba da chimenea, pois ves realmente esa beleza, no? Que quizás non toda a beleza está no natural, que tamén hai beleza no que fai o home. Simplemente ver os comentarios nese vídeo dicindo a xente que é bonito, ojalá estaré dentro, incluso xente das Pontes que non tuvo a oportunidade de visitarlo por dentro e dixo, pois gracias a este vídeo puiden ver como é por dentro, que nunca tuve a oportunidade de verlo. Pois, ao final é unha memoria que moita xente deste pueblo, pois, que gracias a ese vídeo, pois, que pode ter, telo tangible, non? Pois imos rematar tendo en conta como empezábamos. Sodes os mesmos, pero de outro xeito. Agora sodes unha asociación, iso tamén volvemos traer máis que queres que a xente participe, que vos abrides. Agora, a partir de ahora, como achegarse a vos, como participar, como sumarse, como informarse, o que sexa, non? As redes sociales que temos agora siguen sendo da plataforma, pero pouco a pouco vamos a mudar todo para cambiar plataforma por asociación. Probablemente o correo electrónico xa mude, sexa outro, pois que sexa de asociación, pero os métodos de contacto, por tanto Instagram, Facebook, pois as antigas redes da plataforma, pois siguen sendo unha vía de contacto. Temos un grupo de WhatsApp previo da plataforma que actualmente pois estamos intentando pois pouco a pouco trasladar esa xente para un novo grupo de asociación. De momento son esas vías. Si que intentaremos pois chegado o momento facer incluso un blog, no? Pois facer unha recollida de toda a información que temos, subila, que xa temos máis ou menos, bueno, digitalizada a maioría da información, e deixar como un arquivo de todo o que se fixo. Pois a nos... Pero ademais que se alguén ten dúdas ou pode preguntarnos ou pode, digamos, enviarnos un correo ou que faiga falta. Non? Participar de calquera actividade para ali preguntar, informarse, etc. Sodes abertos agora. Totalmente. Pois, o dito, a nós nos toca evidentemente xulgar, pero si nos toca, ademais queremos informar para que os que estades aí, do outro lado da televisión, si podáis xulgar, pero coa información. Así que agradeceros moitísimo que viñerades ata aquí, que o contarades, e lembrarvos que aquí tedes a vosa casa para cando queirades. Grazas. Moitas gracias. E a todos e a todas, grazas e boa noite de camañá.